Aquí, o mellor leite do mundo, rico e fresco. Non sei que escoller. Estou entre o leite enteiro e o desnatado. Apura, por favor, que teño o coche mal aparcado. Se queres, podes probalo no vasiño. Deixasme pasar, por favor. Bueno, sí. Grazas. Porfa, deixasme colar. Vale. Grazas. Porfa, déixame pasar. Vale. Moitas grazas. Escoita, canto che queda? Non o sei, é que estou moi indecisa. Ti que vas coller? Eu unha caixa de leite enteira para a miña familia. É o único leite que lles gusta. Porfa, deixadesme pasar, xa non aguanto máis. Pero que che pasou? Necesito ir ao baño. Pero isto non é a cola do baño. É a cola para comprar o mellor leite posible. Pois levo moito tempo esperando. Non te preocupes, eu xa vou para a casa. Se queres, levasche comigo e xa vas ao baño. Moitas gracias. Vamos. Entón, decidiches xa? Sí, ao final levo as dúas. Mima, por fin! A deleitarse!